Porque eso sirva para medrar no PP, non o intente, porque xa foi o Congreso, non sei canto queda por exigente, non vai a ser a Secretaría Xeral. Teña cuidado con modelos que non son os seus. Teña cuidado. Decía aquela canción de Love is in the air. Eu digo aquí a de Fear is in the air. O medo está no aire. O medo do Partido Popular a que llevamos a arrebatar o goberno e están divulgando ese mensaxe de que o caos das confluencias, o caos dos demais, esa política de asimilarnos con Venezuela, con Grecia, lle faltou Corea do Norte. Mire, cada vez que nos asimilan a esas cousas perden credibilidade, porque cando estamos falando dos desempregados deste país, falamos dun problema moi serio, para que vostede lle diga a unha persoa que está na súa casa desempregada de fai anos que o problema dele é Venezuela. Non. O problema dese desempregado galego é un Partido Popular que o condena ao desemprego, que non lle dá alternativas de emprego e que, ademais, lle dice que non vai a cobrar prestacións. Por certo, vostede me dice onde vamos a sacar os cartos para pagar as prestacións. Lle dou un dato. Fraude. Vostede decía que as conversencias éramos os partidos de non sei que. O PP é o partido do fraude. O partido da corrupción. E o partido que tería que ter garantizado que ese diñeiro que estaba en Panamá estivera nas arcas públicas para ser utilizado para os nosos desempregados, para as nosas pensións e para a nosa sanidade. E vosoutros non. É tanto así que o Partido Popular incluso paga en negro a súa sede. Ese é o Partido Popular do desenvolvemento. O partido daquelas amizades de Panamá. O partido que está encausado en Valencia por a corrupción do propio partido, non xa dunha persoa. Dentro de pouco dirán aquel partido de que me habla cando falen do PP, do Partido Popular de Valencia. Pero se quere falar de como se poden pagar estas cuestións, nos lle damos un dato. 45.000 millóns de euros menos. Lo repetimos, que estaban orzamentados e que non gastaron. E cando me dice cales son as políticas de emprego de esta organización, o primeiro é que a xente teña un salario digno para activar a demanda interna, para ser capaces de atraer o consumo, e vosoutros, mentras, facendo todo o contrario, exportando o vosso nacionalismo de pandereta a Panamá, a Suiza e a cada un dos paraísos fiscais. Miren, se lle damos tempo ao Partido Popular, acabará facendo de Cortegada un paraíso fiscal para os diñeiros do PP de Galicia. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Proposición non de lei... Sí, señor Puy, para que quera a palabra. Deñe voz ao escano do señor Cui, por favor. Para solicitar a retirada de palabras altamente ofensivas para a dignidade e honorabilidade do grupo que represento. Sí, ten vostede... Señor Fajardo, señor Fajardo, retírase da orde do día as alusións que fixo vostede ao Partido Popular. Gracias. Continuamos coa seguinte... As escoitamos todos, señor Fajardo. Sí, as escoitamos todos. Repito, oye, que as escoitamos todos. Continuamos, por favor, silencio. Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Mixto por iniciativa.